LOMCE, las siglas LOMCE significan Ley Orgánica de Mejora de la Calidad de la Educación. Entón, hai un consenso na comunidade educativa que o primeiro que habería que cambiar desta lei é o título, porque esta lei non vai contribuir para nada a mellora da calidad da educación, ao contrario. O PP fai unha reforma laboral para loitar contra o paro do día seguinte aumento o paro. Se a finalidade real desa reforma laboral fora acabar co paro, pois eles mesmos a derogarían. O objetivo fundamental é baixar os salarios e que se despida, que as empresas poden despedir barato, e aí está a cifra de 6 millóns de parados actual. O PP sube o IVA para dicir que para que se recaude máis, para que se menos déficit, pero o problema do déficit non se soluciona porque as medidas reais que se poderían tomar de progresividade fiscal, de loita contra o fraude non se toman, porque a través do déficit é a excusa que está tendo o goberno para privatizar todo o sistema público. Pase igual coa LOMCE, que non contribúe para nada, non vai contribuir para nada para mellorar a calidad educativa, o que está deseñada a medida dos poderes fácticos para centralizar máis o ensino, para privatizar máis o ensino e para reforzar a influencia da Iglesia Católica sobre a educación. Esa finalidade real así o entende a comunidade educativa da LOMCE. Desde que falla no medio, o goberno actual asumiu, empezou a legislar. Os recortes en educación, que se produciron foron de máis de 5.000 millóns de euros. De acordo? Como eses recortes en que se traducen? Pois se traducen en 80.000 profesores menos en toda España, en un aumento das tasas de transporte, das tasas de comedores, en unha disminución das becas. Por todo isto, Izquierda Unida presenta no 23 de abril unha proposición non de lei na que se pide por unha banda a retirada do anteproxecto da LOMCE e por outra a dimisión do ministro, porque entendemos que a persona, o responsable principal en favorecer o ensino no país, pero non pode ser o principal, digamos, demoledor do que é o ensino público en particular. Bueno, a lei de Izquierda Unida se considera como unha lei regresiva, como unha lei segregadora, como unha lei que, como dixen antes, incrementa a influencia da Iglesia Católica sobre o ensino, etc. Agora os convidados van facer unha intervención en relación e vos van desgranar un pouco como se materializa eso en medidas concretas. Entón fixemos unha invitación aos distintos sectores implicados, aos sindicais, as asociacións de pais, que son os que van a intervir. Entón, temos a Teresa Otero polo Ostega é o Sindicato de Traballadores do Ensino de Galicia. Temos ele Ramón Vázquez, que é deputado de AGA no Parlamento Galego, a Manolo Lase, que é secretario de Ensino da Comisión das Obreiras comarcal, Emilio Dosío, representante de FOAPAS, que é a Federación Olímpica de Ampas de Vigo. Boa tarde a todas e a todos. Agradeceros que esteades aquí. Eu vou tratar de ser o menos pesada posible, porque esta lei orgánica, como ben dixo o compañeiro, é un tostón. Vai polo cuarto borrador, van modificando a linguaxe que utilizaban no primeiro borrador, que era totalmente economicista. De feito, no preámbulo da lei decía que a educación tiña por objetivo e se medía solamente en cuestión de competitividade e de calidade, e se as persoas se nos mide a calidade persoal por uns contidos memorísticos, como agora vos vou explicar como pensan facer, pois deixa bastante que desexar. A xente que nos dedicamos ao ensino sabemos que non é só o aprendizaxe e a formación dunha persoa integral, que por iso defendemos o ensino integral, non é memorizar e saber as cousas de memoria, senón adquirir unha serie de habilidades que nos permitan vivir nunha cidadanía democrática. Pero, bueno, está claro que o fascismo non lle interesa eso, sino que o que lle interesa son xenerar bolsas de persoas con pouca capacidade crítica e xa o estamos vendo agora, a escasa capacidade económica que temos e que sufren as nosas familias, levanos, pois iso, a retroceder en moitos dos nosos dereitos, a aceptar o que nos ven imposto como un mal menor, cando, como cidadanía que somos, e o debemos
as persoas que antes que a nos loitaron e estiveron, temos o que temos gracias a que outras persoas o loitaron por nós, non? Bueno, a LOMCE realmente non é unha lei que se desenvolva todo o articulado que ten. Vai darse algunhas pinceladas, non concreta nada así, basicamente, pero sí que lle empeza a dar hachazos o que foi a LOCSE, que era unha lei que defendía o ensino integral e a atención á diversidade, a primeira lei que facía que a educación secundaria fora obligatoria hasta os 16 anos, que nun principio podemos pensar que a educación obligatoria, o que significa a palabra obligatoria, parece que a todo o que é obligatorio é malo xa per se, pero sabemos que non, porque garantía igualdade de oportunidades para todas as persoas, naceran donde naceran, tanto xeográficamente como socialmente. A LOMCE non vai a garantir para nada isto. De feito, nos denunciamos o que vai a supoñer vai ser unha segregación social e unha segregación xeográfica tamén. Bueno, por un lado, para o meu sindicato, que é un sindicato de profesoras e profesores que defendemos o ensino laico, coeducativo, gratuito, e moitas cousas máis, non atende a un tramo de idade que para nós é moi importante, que é o do 0 a 3 anos, que quedou aí sempre na nebulosa. Hubo un avance en Galiza cando gobernou o bipartito coa instalación da rede de Galescolas, que sí, parecía que se iba a artellar esa educación de 0 a 3 anos e que o Estado iba a facerse cargo dela, pero sabistes que tan pronto chegaron estes, arrasaron con elas, pasaron incluso a cambiar o nome, porque Galescola era así unha cousa moi radical, e montan o que son as galiñas azuis, non? Privatizando, cambiando as ratios para poder acceder á gratuidade da escola, etc. Non toca o 0 a 3 anos e empeza, mantén o que é a escola, o que é agora, a primaria e a secundaria. Que é o que cambia realmente? Que vai a ordenar o alumnado nunha serie de reválidas, que son as persoas que estades aquí de máis idade que a mí. Sabedes que as reválidas existían na época franquista, non? Si, aparte do que tiñas estudado, tiñas que pasar esa reválida. Fala de dúas reválidas en primaria, unha en terceiro e outra en sexto de primaria, e unha reválida en cuarto da ESO. Iso no que é a educación obligatoria. Tamén se fala dunha reválida en segundo de bacharelato. O bacharelato deixo para despois, se non nos liamos. Que vai a supoñer a reválida? Que o profesorado que temos os nosos alumnos nas aulas, que avaliamos e que sabemos como vai esa persoa, se teña que pasar por outra proba que, segundo eles, é obxectiva, que só vai a ser de contidos, o sea, memorístico 100%, e que, si se fai como se está facendo na Comunidade de Madrid, vai a ser levada a cabo por unha empresa privada. Entonces, o tema dos recortes, que les dicen que por aforrar, non llevemos tampouco aforro ningún, porque supoñede o que significa facer exámenes e avaliar esos exámenes e toda esa estrutura para terceiro de primaria, sexto, cuarto da ESO e bacharelato. Por outro lado, están botándonos aínda ao profesorado da escola pública en riba máis porquería da que nos levan botado últimamente. O sea, esa de ser unhas persoas vagas que non facemos ben o noso traballo, nos desvirtúan por completo. Porque se eu avalío o grupo de persoas que damos clase en cuarto da ESO, avaliamos positivamente un alumno, por lo tanto tería titulación, non a ten, porque tería que pasar a reválida. Se esa reválida non a aproba, ese alumno queda sin titular na ESO. Que opción lle queda a ese alumnado? Sin a ESO non pode ir ás FPs, pode entrar nun plan de mellora, pero o plan de mellora xa estaría instalado antes. Os plans de mellora tómanse como que se o alumno non sigue un proceso ascendente, ou sea, se non vai pasando de curso en curso, pode abandonar o ensino. Se abandona o ensino, se pasan a ese plan de mellora que non se vai a dar nos centros escolares, entonces iso queda aí na nebulosa tamén. Nos pensamos que eses alumnos que abandonan os institutos sin posibilidade de entrar nun plan de garantía ou nunha FP inicial, como se fai agora, esa xente non pode titular nunca. Para titular ten que volver ao cuarto da ESO oficial.
Que vai pasar con esa xente que ven ou para nunha academia privada e se sigue preparando hasta que aprobe esa reválida e entre en cuarto deso, ou queda xa desvinculado de calquer vía que lle permita titular, non? Bueno, máis cousas. Despois, entende a educación, o sea, cando fala de educación, utiliza moita terminoloxía económica, porque sabedes que, bueno, todo o bombo este que lle están dando os emprendedores, agora lle chaman os novos parados, son os emprendedores, o sea, son persoas que poden montar a súa propia empresa, que é unha maneira de camuflar o paro e unha maneira de hipotecar máis as persoas e facernos máis esclavas do capital do que xa somos, non? Dese capital financiero que eles entenderán moito, pero as persoas que andamos por aquí non... Bueno, eu polo menos non teño tampouco gran interés. Entende a educación como un output, o sea, esas reválidas son perigosísimas, non só porque lle van a permitir titular ou non titular a un alumno ou unha alumna nosa, sino que se van a saber os índices de aprobados, os índices de suspensos, e eso, unha vez que quites un índice, vas a facer un ranking. Está prohibido facer rankings no noso país, e menos o ensino, non? Pero é ilóxico que se tistes os datos non fagas un ranking. Calquer persoa mínimamente coa vista clara e a inteligencia medianamente artellada sabe facer un ranking. Iso que vai pasar? Pois, por exemplo, na cidade de Vigo, que alumnado que está matriculado a tempo parcial porque a súa familia é inmigrante ou viaxa moito, alumnado con un problema social tremendo, o alumnado con necesidades educativas especiais, suspende e ese colexo empeza a baixar no ranking. O ranking tamén vai a supoñer, o sea, van a telo en conta a hora de recibir os presupostos ás escolas. Entonces, canto menos ranking, menos diñeiro vas a ter. Entonces, o mellor, tens que ter a túa escola sin calefacción, sin poder mercar libros novos, sin poder comprar un ordenador ou un proxector, e depois ainda vendéndonos a moto de que Galiza, por exemplo, é unha escola superdinámica con casi todos os profesores, como que si todo o mundo temos un ordenador. Eu teño un ordenador porque o comprei eu e o levo ao meu instituto, porque senón non hai ordenadores ni siquiera en cada aula. Eu son profesora de sociais e sigo andando co mapa para arriba e para baixo, cando xa en internet hai miles de mapas, pero non podo botarme en internet porque non. Si marcas os centros por número de aprobados, aparte de facer ese ranking de centros de calidade e centros de non calidade, unha persoa que teña posibilidades, a onde vai a levar os seus fillos e fillas? Aos centros de máxima calidade, que ainda por encima van a ser os que teñen máis diñeiro, os que van a facer actividades extraescolares, os que van a ter máis demais. E as necesidades, os centros con necesidades educativas se quedarán como auténticos guetos. Por iso nos falamos de segregación social. E cando falamos de segregación xeográfica, tamén estamos pensando, o STEGA é un sindicato que abarca toda Galiza, pensamos na Galiza rural. Agora, non son moi mala para os números, pero se cerraron moitísimas unidades escolares en a Galiza rural, porque sabedes que aumentarnos a ratio por aula, se xuntan os rapaces, por exemplo, hasta 25 podes ter unha aula, pois se xuntan de diferentes idades. Si ben pedagóxicamente non é malo, porque coñecemos a persoas que dan clases comunitarias no rural e non é malo que convivan no mesmo centro e na mesma aula rapaces e rapazas de diferentes idades, pois se poden complementar, require unha formación específica dese profesorado, cousa que a administración non nos dá. Require vontade do profesorado. Eu aterrizo nun sitio para dar determinada materia. Non, se me cambian as condicións laborais, terei que aceptalas ou non aceptalas. O sea, tamén que te estén cambiando continuamente as túas condicións laborais, a ninguna persoa traballadora lle interesa. E haberá xente que estea disposta e xente que non. Por outro lado, vemos como, xunto coa primaria, a secundaria, se ese rapaz deixa a educación secundaria nunha zona como Vigo, hai un tecido industrial ou entra por unha FP inicial. Vigo ten un tecido que a mellor pode absorber as diferentes ramas da FP, non? Vigo, Santiago, Coruña, etc. Pero imaginadevos nunha zona como Caurel ou imaginadevos nunha zona do rural galego que non hai un tecido industrial para
ubicar a toda esa xuventude formada. Terían que vir a formarse a outros centros. Sabedes que as becas de residencia e as residencias estudiantis descenderon moitísimo nestes anos en Galicia. Eu, aparte de convidarvos a que leades a LONCE, o borrador da LONCE, para que vexades o que é, tamén vos animo a que leades a última convocatoria de becas. De verdade que é asombroso. Para nós é vergoñento que o Estado este dando diñeiro público a alumnado que se matricula na universidade privada. E iso é unha sangría do diñeiro público. E aí non falan de recortes. Está seguir dando diñeiro privado a alumnado que se matricula na privada, habendo esa titulación na pública. E aparte teñen extensións fiscais na Comunidade de Madrid. Sabedes que Madrid é un laboratorio de ideas e que parece que todo o malo que se fai ali vai a ser a nivel estatal, vai a levar a todos os sitios. Bueno, máis cousas. Pérdese por completo o que son os órganos democráticos dos centros educativos, os consellos escolares con representación donde a comunidade educativa, que non é só o profesorado, sino que o alumnado, as AMPAs, as persoas que se dedican, que están na limpeza, o sea, todas as persoas de diferentes ramas que teñen que ver con un centro educativo teñen representación no Consello Escolar e se lles escoita e propoñen. De feito, son os que aproban os proxectos educativos do centro e as actividades extraescolares, etc. Pasan olímpicamente dese tipo de cuestións. Os pais e as nais imos quedar, vamos, nin siquiera dicen consultivo, xa sabemos o que significa consultivo, que non nos van a preguntar nada, porque se nos escoitaran esta lei non tería o curso que leva, non? Ben, máis cousas así que vos iba para simplemente destacar. Despois, os territorios que temos lingua propia tiñamos un horario, o sea, 55% do que é obligatorio para deixar marxe o coñecemento do idioma propio de cada territorio. Iso desaparece, o sea, desaparece, se lle quita porcentaxe. Agora, neste último borrador, se suavizaron un pouco e aparecen as linguas propias, pero ata de agora non facían non a mencionaban siquera. Hai moitísimas cousas que non mencionan. Outro tema. De feito, na Xunta de Persoal de Pontevedra levamos denunciado xa tanto comisións como os demais sindicatos, estamos denunciando a continua desaparición de profesorado de audición e linguaxe e de pedagogía terapéutica. Sabedes que o alumnado con necesidades, pois aquí en Vigo tedes un centro que está aquí en Colla, non me acordo como se chama, que matricula alumnado con problemas de sordeira e aí se manteñen os años, non? Escultora conjunto. Bueno, pois aí se sigue mantendo, pero no resto dos centros o pedagogía terapéutica e a eles se eliminan, o cal quere dicir que a alumnado que requira sacalos das aulas, porque tampouco é para segregar, eu non estou defendendo a segregación, simplemente sacalo da aula para que teña un reforzo naqueles aspectos que necesita, tanto de audición como de linguaxe ou que seña, de comprensión lectora, etc., eso desaparece tamén. Non se fala para nada da diversificación curricular. A diversificación é alumnado que chega a terceiro da ESO, se sabe que non vai a titular na ESO, entonces se separan, se poñen en aulas máis pequenas, de feito non pode haber máis, o ideal son 9, poden chegar hasta 13, alumnos e alumnas. E ese alumnado saca o título en ESO. O sea, non fai o mismo camiño que os demais, pero ao final titula igual. Esta lei non garante eso, porque aparte non fala para nada de diversificación curricular. Bueno, eu se queredes deixo e despois preguntades así cousas máis específicas, porque que xa son tantas charlas sobre a LONCE que xa me paso. Non hai ningún resquicio, ningún, que poidamos decir, a xente que nos dedicamos ao ensino e que levamos moitos anos loitando pola escola pública, que podemos decir que hai algo que se salva desa lei. Nada, porque é un horror. É por en mans privadas a educación pública e gratuita que tanto tempo custou en España. Fixadevos a parte en que se basan para argumentar, a falta da calidade. É mentira. E vou vos dar simplemente un par de exemplos.
cando falan da calidade, só botan man do informe PISA, que é un informe de avaliación que se centra, pois, nas matemáticas e na lingua, na comprensión lectoral. Tampouco vai máis alá, Bueno, aí temos uns resultados baixos, pero eles dicen os resultados baixos, pero non se analiza nada máis. Resulta que, se comparamos o que invirte o Estado español en educación co que invirte en outros estados, estamos a cola. Entonces, o resultado é baixo, pero que tamén a inversión, os input, como lle terían que chamar, dos que non falan eles, aí non se fala, non se dice nada. Outro tema do informe PISA, e hai máis informes educativos sobre eso. Un dos informes que máis utiliza, por exemplo, o profesor Suso Torres, que hai moitísimo material del colgado na rede, e outro militante contrario al 11, é profesor de pedagogía na Universidade de Coruña, e é formador de formadores, ou sea, unha persoa que sabe moitísimo sobre pedagogía. E dice, por que non fala da cantidade, do sorpresa que é o milagre español, como lle chaman os alemáns, cando a primeira lei de educación obligatoria en España é do 1970, e en tan pouco tempo temos a tanta xente licenciada. O sea, e despois, quen está emigrando no noso país? Xente licenciada, xente moi preparada. Entón, o tema da calidade o empregan aí. E despois de decir que saber moitas matemáticas e saber moita lingua española é calidade, non. Porque pedagóxicamente sabemos que iso non é certo, non funcionamos así os seres humanos. Aparte, un alumno en terceiro de ESO pode ser nefasto en matemáticas, pode escribir fatal, e de repente en cuarto de ESO arranca. E os niveles de maduración das persoas non son os mesmos. O sea, que eu non digo que o sistema que temos agora sexa o ideal, o Estega, de feito, o sindicato, levamos moitos anos loitando, levamos dende sempre loitando, porque a escola sexa cada vez máis democrática, máis plural, que atenda as necesidades reais das persoas. E vemos que este sistema que temos agora, por exemplo, ten moitas eivas, e habería moitísimo que invertir e moitísimo máis de que falar, pero non desmontalo como unha 11. Eso non é a solución, porque vamos, e xente que pense que a 11 é boa para o sistema educativo porque nos vai a quitar das aulas alumnado mediocre, está moi equivocado, porque ninguén é mediocre. Dende os dereitos humanos e dende a filosofía da xente que nos gusta o ensino, ninguén é mediocre. E a única maneira que os seres humanos temos de socializarnos agora mesmo é a escola. A nosa sociedade demanda a escola, por iso pedimos a partir do 0 a 3. Iso non pode quedar en mans das privadas. Mirade, collede esa páxina do Concello de Vigo e mirade cantas escolas de 0 a 3 municipais hai, e depois vades as páxinas amarelas e mirade cantas garderías de 0 a 3 hai privadas. É un pastel que se queren repartir. Pero que a educación non é un ben económico solamente, é un ben social. E tenemos que artellar a maneira, se non podemos pagala, de reducir gastos en algunhas cousas. Xa que tanto se preocupan dos gastos, este ano tivemos en algúns centros profesorado que se iba a xubilar en decembro con o sustituto obrado. Por qué? Porque falaron dos recortes moi rápido, pero despois non sabían que facer ca xente que lle sobraba. Entón, pagarle un soldo a un mestre ou un profesor e telo na casa era vergonzoso para a consellería. Entón, volvemos a meter, e vai a seguir pasando isto, en vez de xestionar as cousas de outro xeito, non? Pero, bueno, van así, al salto de mata continuamente. Aos organizadores do acto por terme convidado. Eu quería tocar da LONCE o aspecto máis social, o que ten que ver máis como vai a incidir esta lei na sociedade. Tenéis aquí unha exposición de como se articula na escola, no día a día dos centros escolares, eu ireme centrar máis nesta. E querías comezar con unha cita. Só a escola pode redimirnos. Galicia, España, toda necesita máis que moitas escolas bons métodos de enseñanza. Isto decía un veciño meu, un arrense, na Habana do ano 1916, que
na súa realidade, que compartía con outros, entendía que o problema deste país era un problema de educación, que só a través da educación saliríamos da miseria. A prova diso é que moitas das súas accións iban encaminhadas a recaudar fondos que destinaban aos seus lugares de orixe para construir centros. Sabían que a educación era unha ferramenta de emancipación, de progreso e de igualdade social. Hoxe vivimos tempos de transformación trascendental que alcanzan a todos os sectores e levan camiño de lograr o propósito previsto, unha profunda transformación do modelo social vixente e converter o cativo estado de benestar en estado de malestar para a maioría. En educación hai en marcha dúas grandes reformas, unha no eido universitario e outra no ensino obrigatorio e no ensino postobrigatorio. Cando se materialicen as dúas, converterán unha educación pública, universal, gratuita, democrática, igualitaria, baseada na equidade, que hoxe coñecemos e gozamos nunha educación privatizada, elitista, clasista, autoritaria, competitiva, e faltanme adxetivos. Se estas reformas prosperan, a educación de moitos nenos e nenas sufrirá serio quebranto. Pero non é esta unha cuestión exclusivamente escolar. É un problema que afecta a toda a sociedade. Afecta ás familias porque verán impotentes como o progreso académico dos seus fillos se enche de obstáculos insalvables que en moitos casos os encamiñará ao fracaso académico. Afecta o alumnado tamén porque a educación, lonxe de ser un proceso de formación integral, vaise converter nunha carreira de obstáculos na que o esforzo realizado ao longo de varios cursos xogarase nunha proba externa que cribará boa parte deles, derivándoos, en moitos casos, a unha FP previamente degradada e mediocre que ten como finalidade crear man de obra barata. O peso da orixe social pesará como unha lousa que marcará o destino de moitos. Pero afecta a sociedade no seu conxunto porque acentuará aínda máis as diferenzas de clase e creará barreiras insalvables entre os que teñen e os que non teñen. O acceso á educación condicionará tamén o acceso aos centros de poder e a correlación social de forzas e facilitará ás élites o monopolio dos instrumentos do Estado e da economía. Por lo tanto, a educación vaise convertir nunha ferramenta fundamental de control e promoción social. Decía Chomsky, manter ao público na ignorancia e na mediocridade é unha ferramenta de manipulación e control. Aqueles que logren superar a criba, despois de todos esos obstáculos que lle foron poendo ao longo da súa vida académica e que irán acceder na educación superior, comprobarán que iso dependerá basicamente da renda familiar e non só da valía persoal. E aqueles teimosos que malia mil atrancos persisten no seu obxectivo veránse nunha situación semellante a que se ven o 80% do estudiantado universitario dos Estados Unidos de América, que cando rematan os seus estudios están endebedados cos bancos ou cos corporacións que financiaron os seus estudios. Esta reforma non vai servir para corrixir os defectos que lle imputan o sistema actual. Para iso non se fixo, fíxose para outra cousa. Pero ese era o pretexto. O sistema estaba mal e, polo tanto, había que introducir correccións. Abonda, para iso, con ver o resultado, ali onde se aplican medidas moi similares ás recollidas na 11. E non temos que ir moi longe. Abonda con que nos cheguemos ata a Comunidade de Madrid, que é o laboratorio das reformas educativas. Os estudios que ali se levan feito poñen de manifesto cales son as consecuencias de medidas organizativas como as que a 11 propón. Retroceso na educación en xeral, pérdese en calidade. Hoxe, os principais indicadores de calidade educativa retrocederon con respecto ao ano 2000. Retrocédese na equidade, as taxas de escolarización disminuíron, a esperanza de vida escolar dun alumno madrileño retrocedeu máis de medio ano, as taxas de abandono educativo temperal medraron, os resultados escolares empeoran e as taxas de promoción diminúen.
Iso é o que nos vai traer a LOMCE. Por aí van os tiros. Son políticas educativas que, en definitiva, conducen a menos educación para todos, pero, sobre todo, a menos educación para quen máis a necesita. Esta lei basearse nunha dinámica global de carácter mundial, de corte neoliberal, coa que se trata de construir un novo discurso, unha nova maneira de ver o mundo, que explique como debe ser este e como debe ser tamén os novos sistemas educativos. En este proxecto de cambio temos o Partido Popular, pero non só o Partido Popular. Temos tamén as grandes organizacións como o FMI, o Banco Mundial, a OCDE, que actúan como ideólogos das transformacións que se están imprimindo á sociedade, aos sistemas educativos, ao mundo do traballo, a privatización xeralizada de servizos públicos e dos recortes de dereitos. É unha estrategia, por lo tanto, calculada e xeralizada en amplos sectores da sociedade que teñen unha finalidade concreta: cambiar a estrutura e mesmo cambiar a nosa maneira de enfocar a sociedade na que vivimos. É un novo discurso na que pasamos de preocuparnos por as desigualdades de todo tipo a preocuparnos pola necesidade de soster unha economía productiva desde unha posición darwiniana, é dicir, como se isto fose a lei da selva. O máis forte come o máis pequeno. E para iso nos preparan. Esta é unha lei sin justificación, aínda que eles, como decía hai pouco, cando falan de que había que modificar a actual lei, falaban dunha serie de características, pero non se basea en ningún estudio riguroso que analice o noso sistema educativo e que nos diga cales son as súas debilidades, cales son as súas fortalezas, onde hai que cambiar, onde hai que investir, que hai que facer para mudalo. Toman como referencia, como decía Tereixa, o informe PISA, pero tómalo, ademais, mal, tómalo sesgado, collen o que lle interesa do informe PISA e calan o que debo, o que nos deixaría en bo lugar dese informe. É tamén unha lei de carácter partidista. E isto non o decimos nós, que podemos ter interese en desprestixiar o partido que a impulsa. É unha manifestación do propio ministro Wert, di que é a lei do Partido Popular. Neste país levamos xa un montón de leis educativas que creo que crean estrés na sociedade educativa, no alumnado e mesmo na sociedade. Pois, despois de todas as experiencias anteriores nas que pensamos que se teria que ter aprendido algo, volven cunha lei, ademais con 3 voltas de tuerca, non con unha, con 3. É unha lei a imaxe e semellanza do seu proxecto ideolóxico para esta sociedade, co cal tamén supoñemos e esperamos que máis cedo que tarde que substitúa o actual Partido Popular a tarde. Sinto polos que terán que seguir sufrindo estrés, pero isto é invivible. É unha lei neoliberal. A OCDE presiona para que se leven a cabo as reformas no sentido que propón, porque entende que a educación é un ámbito no que o capital privado ten amplas posibilidades de negocio. Por iso, hai ese interese en que se cambie nun sentido privatizador, porque o capital, moito do que estuvo no ladrillo, pode volver a facer negocio agora coa educación. Isto significa que sustituímos o ideal de educar ciudadanos por preparar man de obra barata para o mercado. De aí esa obsesión que teñen por termos como empleabilidade e carácter emprendedor. Nun documento da OCDE viñas a plasmar un tipo de argumentario para justificar a introducción desta terminoloxía de carácter economicista na lei, que certo foi modificándose ao longo dos borradores, pero que non é máis que maquillaxe. Se rascamos nos adobios que lle puxeron, volvemos a topala. E decía algo así como viña a justificar o porqué da esa formación financeira que se leva a esto. E decía que era a seguinte: la creciente transferencia de riesgo a los hogares que hoy son cada vez son más responsables directos de las decisiones financieras esenciales para su bienestar en el futuro, debido principalmente a 3 grandes sucesos: las grandes transformaciones que sufrirán las pensiones de jubilación, una mayor responsabilidad individual en los asuntos relacionados con la salud y, por lo tanto, la necesidad de contratar seguros personales para garantizar la cobertura sanitaria.
la importancia para las familias de planificar e invertir adecuadamente en la educación de sus hijos e hijas. É dicir, unha educación para que a xente invirta, se endeude, se autoemplee e economice eficientemente os seus salarios de subsistencia. Xa vemos por onde van os tiros. Pensiones, salud, educación, puro negocio. Por lo tanto, é certo, casi había que agradecerle que nos instrúan financeiramente, porque, se vai ser así, que non nos pase como cas preferentes. É, por lo tanto, unha lei destinada a mercantilizar o sistema educativo. O obxectivo é promover a privatización dos centros escolares. E para iso é preciso visualizar que as institucións públicas non funcionan. E para como van a conseguir que se visualice iso? Pois a través de dos instrumentos básicos. Por unha parte, as evaluacións externas, e por outra, os rankings. Clasificamos os centros como se fora unha liga. Que vai acontecer? Que os pais, cando tomen a decisión de escolarizar os seus fillos, buscarán, non sei, nas páxinas do xornal do luns, a clasificación de centros e tomarán decisións onde escolarizar. Co cal, ademais, o sistema vai conseguir outra cousa. Vai conseguir seleccionar alumnado e familias para determinado tipo de centro. Vai a crear élites. Todos sabemos que nos resultados escolares hai variables que influyen, que son condicionantes, que son capitales e que van a depender ou que van a determinar moitas veces o percorrido do alumno no sistema se non se poñen os medios posibles para paliar eses elementos. Por unha parte, o capital económico e cultural das familias onde nacen. Outro elemento son as características socioculturais da comunidade ou do lugar onde viven. Tamén as experiencias e as expectativas que eles viven e perciben na súa comunidade. Por lo tanto, todo iso pesa na educación, non só a escola. E a escola que teria que facer, en algún caso, é paliar esas carencias que poden chegar. A LOMCE olvídase do peso de todos estes factores e céntrase só no esforzo e no talento. Para eles, toda unha cuestión de esforzarse e de talento. Habría que preguntarse que nos definieran exactamente que o talento. O talento é unha potencialidade que todo individuo ten, que prospera se se dan as oportunidades. O do esforzo creo que ten que ver con un sentido pesimista da existencia, non? Tanto é así que o propio ministro ven a decir que os resultados que obteñan os centros escolares son independientes da inversión que se faga. E casi poderíamos entender que podíamos gastar ainda menos en educación, porque se co talento e ese esforzo se consigue todo, pois aforrémonos. Esa é a cuestión. Pero eles manteñen así, e defenden así sin ningún tipo de pudor. Estamos diante dunha lei cínica que alega que o sistema educativo non está formando xente cualificada e que estamos sacando xente sin a suficiente formación, cando a realidade é que temos un mercado empresarial que é absolutamente ineficiente e que non está cualificado para explotar, utilizando un termo que les gusta, a riqueza que xereran as persoas que salen deste sistema escolar. Cantas empresas tiveron que pechar neste país por falta de personal altamente cualificado? Non coñecemos ninguna, verdade? Os resultados dos estudios din que estamos á cabeza de Europa con xoves con sobrecualificación. O 48% das persoas que están traballando neste país fan en postos nos que se precisan menos cualificación. A media europea está no 22-23%. O futuro é demasiado incerto. A que se van a dedicar os nosos fillos? Unha forma de garantizarles un futuro é dotarlos dunha boa base científica, humanística e tecnolóxica que lles permita convertirse en persoas flexibles. Sen embargo, a LOMCE camiña en sentido totalmente oposto. Gracias. Son Emilio, son de Fropas, gracias a la invitación por entrar en estatus. Traí un pouco preparado, pero tanto Teresa como Manolo se lo pisar todo por aí. O sea que eu, desde o punto, vou falar un pouquinho, porque prefiro que despois, se hai preguntades algo. Desde o punto de vista dos pais, só temos, desde a Federación, eu falo o nombre da Federación, só temos dúas cousas, uns puntos moi claros,
os pais nos centros escolares teñamos un órgano donde éramos e mandábamos, o sea, inda que non mandáramos en maioría, polo menos se nos oía, que era o Consello Escolar. Ese Consello Escolar ahora desaparece con esta lei, o sea, non é que desaparece o Consello Escolar en sí, pero desaparece como o máximo órgano gobernativo do centro, o sea, vai a convertirse en un órgano consultivo. O sea, os pais, se o director que ten en Grecia decir ao centro de que Manolo me dice, mira, niño, que che parece isto? Pero, mira, Manolo, a mí me parece que isto Manolo me dice, mira, vou facelo como quero, que para eso sou o director. Pois eso vai a quedar así, o sea, o número órgano consultivo. Non vamos ter decisión no nombramento do director. O sea, eso vai a elixilo, por moito que diga a Consellería, o sea, que diga eu falo da Consellería, porque estamos en Galiza, ou podo dicir o Ministerio, vai quedar única e exclusivamente a dedo da Consellería, o sea, van ser cargos elegidos a dedo, o sea, se a mí ti non me gustas para director non te vou a nombrar, se me vas a dar a paliza non te vou a nombrar porque non te quero, vou a decir personas afines, o sea, se vai a convertir a educación nunha ideoloxía, o sea, van a estar ideólogos dun partido a nombre, según isto falo en general, será porque se eu son do Partido Popular, se son do PSOE, son de Izquierda Unida, faría igual. Se estou na Consellería, teño a Consellería ao meu nombre, elegirei directores afines a mí. Non vou nombrar un tío que me vai estar dando a vara. O sea, isto é algo... Vamos, eu non teño palabras para... Non sei, como sou un educador, que sou un traballador do naval, non teño palabras para comentar isto. Isto é algo fora de lo normal, vamos, que non hai palabras para decir. E isto, nuestros pais estamos en contra de todo isto, en contra de que sea así, que se acabe con o Consello Escolar, o sea, que sea un órgano consello, non como hasta agora, que a dirección do director do centro faga a consellería a dedo. Iso é que loitar por ir en contra disso. Estamos en contra de que a religión, o siempre decir así, a mí aquí hai pais que pode estar a favor, pero nós como federación estamos en contra de que a religión sea unha de obligación, o sea, estamos en contra disso, de ser obligatorio, o sea, a religión ou non sei, non, señores, o que quera, e estamos aquí no eso de unha iglesia, o que quera aprender religión, que vaya á parroquia, que é onde ten que ir, vale? Estamos en contra de que se emprece de educación para a ciudadanía, porque non era nada ideolóxico. Eso, ideolóxico que nombran eles. A religión máis a outra optativa que ponen eles, que será unha ideolóxica, seguramente deles tamén. Estamos en contra dos tramos que decía Teresa, porque nós temos unha comisión na Federación que é de MEAE, de Licencias Educativas Especiais. Entonces, como tal como está facendo na LONCE, os rapaces que están inclusivos nos centros, porque non son de inclusión, senón inclusivos, que teñen discapacidade, que teñen tal, no terceiro deso van desaparecer do sistema educativo. E para onde van? Porque o problema é para onde van, porque non hai centros. Non hai centros para onde ir. Ou é un rapaz de MEAE que cumple 21 anos, que pode estar en centros como o Salino Cortizo ou San Francisco. Cando se chega aos 21 anos, ten que ir para a súa casa. É triste, non hai, porque os que hai de pago hai que pagalos. Hai que pagalos, porque si hai un concerto con a Consellería, tal, dan uns cartos de benestar social, non sei tal, pero para lograr unha plaza é imposible. Entón, se o levas para casa, e o levas a pasar todos os días ti como pai ou como nai, pois non tens onde metelo. O sea, estamos en contra disto totalmente. Totalmente. Pois vou facer un comentario que facía Teresa das becas. Eu escoiteno pola radio, porque sou moi oriente da radio. Había, en este momento, 6.000 universitarios en Valladolid, fai 2 días ou 3, que non habían recibido becas.
dunha universidade que se gasta os seus fondos propios unha tanda de cartos para poder pagar polo menos a 300 desos 6.000, algo para poder seguir aí estudiando. O sea que, señores, a onde vamos? A onde vamos? Isto é unha lei? Non, señores. Esta lei era a Lei de Educación General que se creou no ano 40, sin máis, menos non me equivoco, cando acabou a guerra, que eu, que teño 55 anos, estudiei, que tuve que facer miña reválida para facer o bachillerato, e estamos rolando máis atrás de cando eu. O sea, a mí, que teño 2 fillos, isto me parece unha verdadeira vergoña como lei. Isto é impresentable en calquer sitio, en calquer aspecto. E xa non vou dicir máis. Casi de seguir insistindo en determinadas cosas que aquí xa se dixeron. Eu si non quixera resistirme a comentar alguna cousa desta cuarta versión que eu máis ben denomino perversión da Lei Wert, e é que non solamente é unha lei, como xa aquí se mencionou, reaccionaria, retrógrada, clerical, eu diría recalcitrante, privatizadora, etc., sino que ademais é unha lei que en sentido estricto eu non considero que sexa unha lei, e polo menos non é unha lei orgánica ao uso, porque curiosamente é unha lei que solamente ten un artigo, unha lei dun artigo único, que para abordar unha materia como a educación é realmente pobre nese sentido. E é un artigo único que se titula Modificación da Lei Orgánica de Educación. O seu único, unha verdadeira declaración de intencións, o seu único objetivo é derribar os logros conqueridos nas leis orgánicas anteriores. Esa é a proba, non? E o texto dese artigo único dice claramente o que vai a facer despois a lei en todos os seus apartados dese artigo único, que é un proceso de desbrozamento absoluto de calquer atisbo de progreso educativo acadado nos últimos 30 anos, non? E esa é a realidade. É unha lei que ten un artigo único e que ademais é aprobada en solitario, sin o apoio de ningún colectivo, de ningún organismo, de ningún partido. É unha lei que solamente defende o Partido Popular. Esa é a realidade e por eso ten en fronte a toda a sociedade. Non hai ninguna asociación de pais oficialmente constituída, ningún sindicato de estudiantes, ningún sindicato de traballadores do ensino, ningún colectivo, ni tan siquiera, polo que sei, a patronal privada defende a propia LOMCE, que eso xa é exactamente. É dicir, hai un consenso absoluto en contra da lei, e eso sí o podemos atribuir como mérito, non? Pero ben, eu hoxe tiña a consigna de que, xa que os compañeros iban a facer ese análisis tan profundo que fixeron sobre a LOMCE, de facer un análisis desde o punto de vista máis da legislación a nivel parlamentar en Galicia e sobre os recortes que aquí se están cometendo. E a mí me gusta sempre decir que nese sentido o goberno galego actuou un pouco de alumno avezado, alumno aventaxado, e moitas das cuestións que se conteñen hoxe en día na LOMCE en Galicia xa foron aprobadas na pasada legislatura e durante deste goberno. Hai sobrados exemplos. A mí me gustaría solamente facer mención a algúns e de maneira rápida. Por exemplo, a FP Dual, que se incorpora na última versión da Lei Wert, foi un proxecto que o goberno galego estrenou nesta legislatura a partir do Real Decreto, eso sí, de ámbito estatal, e o fixo dunha maneira absolutamente increíble a través dun proceso experimental cunha empresa que se chama Coremain, que está situada en Santiago, que é unha empresa que despediu a 10 traballadores no mes de agosto e agora contratou a 15 estudantes en un contrato de aprendizaxe. Ese é o modelo de formación profesional que defende, neste caso, o Partido Popular e que ampara a propia LOMCE. Ademais, se establece un convenio formativo con esta empresa, que é unha empresa que ten contratos millonarios coa administración, eso por suposto, e que ademais foi a adjudicataria do proxecto Avalar dunha maneira absolutamente polémica. Pero o que quero dicir, me parece máis importante e que reflexa perfectamente cal é a filosofía formativa neste eido do Partido Popular, e que é despedir traballadores con antigüedade, eso sí, un despido
un marcado en toda a reforma laboral que é absolutamente, prácticamente gratuito, e contratar a xóvenes en precario en condicións de verdadeira esclavitude, porque o salario dun contrato de aprendizaxe a través deste convenio asinado pola Xunta de Galicia é desde 280 a 480 euros, ese é o salario. E esa é a realidade e que nos definimos como esclavitude, peor que esclavitude, porque cando os romanos compraban un escravo e lle salía caro e o tiña que coidar. Ahora xa non é nin tan siquiera necesario facelo, porque hai moito recambio, non? A cuestión dos centros segregadores que incorpora a ONCE en Galicia leva vixente xa bastantes anos. O que se sucede é que ahora sufriu unha sentencia en contra do Tribunal Superior de Justicia e, ademais, eles non aplican, non asumen esa sentencia, están á espera de que finalmente o trámite parlamentario pase al ONCE e a LOMCE xa incorpora a posibilidade de que esos centros segregadores se establezcan co amparo da lei orgánica. Por lo tanto, aquí eso xa se facía e tiña un custe de 12 millóns de euros na última legislatura, que é moitísimo diñeiro se temos en conta tamén os recortes que se están levando a cabo en todos os sectores do ensino público, e tendo en conta que son solamente 5 centros os que levan esa inxente cantidade de diñeiro. Por lo tanto, tamén en eso fomos, desgraciadamente, alumnos aventaxados. O tema da convivencia, que aquí se mencionou que a lei non fala para nada de diversidade, eu intentei buscar, puse no buscador, nem tan siquiera aparece o propio concepto. É increíble cando, se se fala de estándares de calidade, atención individualizada e atención á diversidade do alumnado, ese é o elemento clave e diferenciador para a mellora da calidade do ensino. Sin embargo, non aparece. Aquí en Galicia, sabedes, na pasada legislatura se aprobou a lei, a chamada Lei de Convivencia, que é unha lei absolutamente retrógrada, basicamente punitiva e sancionadora, establece castigos e sancións, normas de convivencia entendidas como réximen sancionador, máis que outra cousa, e agora anunciaron recientemente o Conselleiro se fixo un novo decreto de convivencia que o que fai na práctica é cargarse os observatorios de convivencia que estaban funcionando a nivel provincial e nos propios centros educativos, no que tiñan participación a comunidade educativa, asentes externos aos propios centros, como traballadores sociais, etc. Todo eso vai a desaparecer e as consecuencias xa estamos vendo cada vez como o nivel de conflictividade está aumentando e tamén como hai unha desorientación por parte dos centros educativos, tamén é verdade, porque carecen dos mecanismos para canalizar e poder dar resposta a esas circunstancias, non? Outras leis que eu considero que son especialmente lesivas para o ensino público é o decreto de admisión, tamén recentemente aprobado nesta legislativa, e é un decreto que o que permite que os centros, entre outras moitos apartados que contén ese decreto, é que os centros outorguen ao seu propio criterio un punto a maiores do que se establece dentro do baremo que hai para solicitar plaza nun centro. Isto na práctica o que permite é que moitos centros podan establecer criterios de selección do alumnado, e xa neste proceso de matrícula asistimos a como centros outorgaban un punto polo feito de que, por exemplo, tiveran un familiar catequista no propio centro, o que favorece evidentemente os centros concertados, ou ter un exalumno no propio centro, e cuestións que son evidentemente subxectivas, non? De feito, foi denunciado en numerosas ocasións e ten dictámenes en contra mesmo de organismos oficiais, non? O propio decreto de comedores foi eu creo que outros, diría eu, misiles na línea de flotación do que é o ensino público e de todas as conquistas dos servicios educativos complementarios entendidos con unha filosofía de, polo menos, de universalidade, inda que, como antes decía a compañera Teresa, sempre se podían facer críticas ao sistema educativo público e había un montón de cuestións que se podían mellorar, pero tiña unha filosofía de fondo de carácter universal, non? De atender de xeito universal. Ben, o decreto de comedores aprobado recientemente vai obrigar a pagar as familias a comida que reciben os seus fillos. Por exemplo, unha familia monoparental con un salario de máis de 1.001 euros, por lo tanto, con 1.002 euros, se vai ter que pagar a comida que reciben os seus fillos, ou unha familia con 2 proxenitores, se cada un dos proxenitores gana máis de 751 euros, é dicir, 1.502 euros, se vai ter que facer fronte ao pago da comida dos seus fillos. E iso se dice que é unha medida de carácter progresivo, cando en realidad a quen máis afecta é as persoas que teñen menos salarios. Todos sabemos que hoxe unha familia
con uns ingresos totales de 1.500 euros non se pode chamar precisamente unha persona con un salario alto, non? E remata, como decía antes, con ese modelo de xestión dos comedores públicos. Hasta ahora o decreto de comedores se establecía como maneira fundamental, como forma fundamental da xestión, a xestión directa, e reservaba, o propio decreto de comedores anterior, a xestión indirecta a través dos caterings e de servicios privatizados para situacións excepcionais, en aqueles circunstancias en que non se podera establecer un comedor público, porque non había espacio para establecer instalacións de cociña, etc. Eso ahora desaparece e se aposta claramente por un funcionamento de xestión privada dos comedores, co cual non é só que as familias se les obriga a pagar, sino que se les vai obrigar a pagar o sostenimento de servicios de comedor privados, que é unha doble vía de acabar co público, non? Nestes momentos, ademais, outra das cuestións que está, eu creo que de actualidade é a Lei de Universidades, que está en trámite parlamentario. Aquí, ademais, eu que estou asistindo a propia ponencia de elaboración da lei, eles que sempre defenden as formas no Parlamento e que son os grandes defensores do orden establecido nas institucións, actúan dunha maneira que, se ven a mellor á vista, pode parecer decorosa, en canto ás prácticas democráticas é absolutamente deplorable, porque non aceptan ninguna proposta, ninguna idea, e despois dicen que a oposición non ten ideas, e non só eso, sino que se dedican a nin tan siquiera aceptar calquer cambio de estilo. Cando nos propoñemos conceptos como de democratización do ensino, eles non aceptan nada e se limitan a pasar o rodillo, sin asumir ningún tipo de aportación. Creo que naide podemos considerarnos en poder absoluto da razón, non? Ademais é unha lei que é unha auténtica chapuza, nos o definimos así, un auténtico corta e pega da lei andaluza. Nos o denunciamos no seu momento, copiaron 33 artigos da norma andaluza, eles que tanto critican os gobernos de outro estilo, eles fixeron ese corta e pega, e 111 apartados da norma teñen unha coincidencia literal. O único que fan é ir cambiando algún aspecto que, por exemplo, garantiza maior democratización. Por exemplo, nos órganos do Consello Social de Universidades, se a lei andaluza pon 4 representantes dos sectores empresariais e 4 dos sindicatos, eles o cambian para garantir a preponderancia ou a dominancia do sector empresarial. Fan pequenos cambios, pero é un auténtico plagio a baixa, co cual renuncian incluso a súa potestade de facer alguna aportación de acordo coa súa ideoloxía, non? E todo isto sucede, todo este acoso normativo de demouca do ensino público, sucede a vez que se somete a todo o sistema de ensino público a unha asfixia e un colapso económico, unha asfixia económica. Nestes orzamentos que se presentaron en decembro foi absolutamente, a verdad, doroso, diría eu, escoitar constantemente, porque si teñen, si dominan, a verdade, é saber toda a parafernalia mediática e certos medios de comunicación afines, decir que eran uns orzamentos sociais, insistía machaconamente con eso, e insistir en que, por outra vía, non había outras posibilidades. Cando a realidade era o que estaban facendo en educación solamente este ano, sin contar os recortes realizados ano pasado, os anos pasados se realizaba un recorte de 149 millóns de euros. Ás veces, cando falamos de millóns de euros, nos perdemos nas dimensións, pero con 149 millóns de euros se facían moitísimas cousas no ensino público, non? E ademais é absolutamente unha mensaxe enganosa eso de que non hai outras opcións e que non hai recursos, porque por outro lado, como aquí xa se constatou, se despilfarran un montón de dinheiro en cuestións que consideramos absolutamente innecesarias. Se procede a pechar durante a última legislatura 322 aulas en centros de ensino e 42 colexios, mentre se permiten dedicar ao ensino da religión 28 millóns de euros ao ano. É dicir, cos impostos de todos e cada un de nós se gastan 28 millóns de euros para impartir un ensino, unha confesión religiosa absolutamente respetable e dunha práctica religiosa absolutamente respetable, pero que non ten cabida desde calquer punto de vista, desde cualquier punto de razonamento intelectual, que teña o monopolio económico e financiero do ensino público. Eso é absolutamente inasumible. E se producen esos recortes mentre se dedican 237 millóns de euros ao ensino privado concertado. E iso ano tras ano.
alguén podería imaginar se cos cartos que se manexan nestas proporcións cada anos que se podería ter feito co sistema, coa rede de centros de ensino público dos últimos 30 anos e que educación poderíamos ter. Por iso, cando falamos de modelos educativos e facemos comparacións con un sistema finlandés ou islandés ou informe PISA, cando facemos esas comparacións hai que ter moi claro cal é a situación real que temos neste país. Cando falamos do modelo finlandés, o 99% dos centros finlandeses son públicos e esa non é a situación aquí. E ademais aquí se están invertindo cartos en centros concertados cando teñen un porcentaxe mínimo, o 70 e casi 80% dos nenos con necesidades educativas especiais están en centros públicos. Esa é a realidade. Por lo tanto, non hai un tratamento igualitario, ni tan siquiera da diversidade, en canto ao financiamento dos centros. Por lo tanto, nós non estamos de acordo de que non hai outras opcións, o que hai son diferentes prioridades, e iso é o que pon de manifesto o Goberno e a propia LOMCE. Eu creo, e xa remato, porque supoño que todos está de descansos e un rollo que vos outro ahora mesmo non vai a clarificar máis as posicións, porque aquí xa se fixo, e que o que está sucedendo ahora mesmo é que hai unha confrontación de dous modelos claramente diferenciados, o que aquí tamén xa se aludiu. Un modelo que estábamos construindo, de sitio traballoso, con moitísimas eivas e con déficits, que era un modelo de educación emancipadora que intentaba fomentar cidadáns críticos, cidadáns participativos, con moitísimos problemas e con moitísimos traballos. Creo que tamén temos que ser críticos coa escola pública, donde ten que ser, e outro modelo que é a educación que crea cidadáns ao servizo dos mercados, ao servizo do mercado laboral, cidadáns submisos que asuman críticamente unha precariedade que vai a ser cada vez maior e cada vez máis opresiva. E por outro lado, un sistema de educación pública residual, cada vez dirixido máis a aquelas persoas que non teñen recursos, e unha educación privada ou concertada dirixida fundamentalmente a quen quera pagar un bo servicio educativo. Con esos ingredientes, a situación é que non nos queda outra alternativa, eu creo, e sobre todo, tendo en conta as datas nas que estamos, non esquezamos que esta conferencia, esta charla, este coloquio, se organiza no marco dunha convocatoria de folga, que a cidadanía tome realmente parte e se responsabilice da defensa do que é un dereito. Eu suelo decir que os dereitos, para mantelos, o primeiro que hai que facer é exercelos, eso é o primeiro, exercer os nosos dereitos, porque se non exercemos os nosos dereitos, o que sucede é que se van perdendo, pouquinho a pouco, a veces de maneira abrupta e burda, como está sucedendo agora, e ás veces de maneira máis similina. E o que sucede cando se perden os dereitos é que despois xa só nos queda loitar por recuperalos, e iso é moito máis complicado. Agora estamos nunha situación en que estamos obrigados a exercer os nosos dereitos, pero xa tamén a defender algúns que se perderon, non? E estamos nesa dinámica. Por lo tanto, eu vos animo a todos a participar das convocatorias de movilizacións que existen e a defender o ensino público, un ensino público laico e democrático que entre todos estamos a construir. Eu decía que outro dos grandes dramas que estamos asistindo agora é que cos ataques que está sufrindo o ensino público casi é imposible que aquel proposta de mellora, porque para aqueles que amamos o ensino público, facer neste contexto unha crítica, un análise riguroso do ensino é imposible, porque se vai aproveitar para ese discurso de o público non funciona, por lo tanto hai que acabar con ele. Nos ahora mesmo temos que facer unha defensa ultranza do sistema de ensino público, a pesar de que somos conscientes de que dentro dun sistema capitalista como o que levamos instalados durante moitos anos, a escola tamén reproducía determinados modelos que habería que cambiar, non? E non podemos renunciar a eso, porque senón de alguma maneira tamén estamos facendo xogo, asumindo ese discurso monocorde o que nos teñen acostumbrados. Por lo tanto, eu non teño moito máis que decirvos, e é interesante tamén que vos faledes e vedes a vosa opinión, nada máis.